Punto quinto. Proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a elaboración dun modelo eólico integral. Moción que presenta o Grupo Socialista ao ver o disposto nos artículos 91.4 e 97 do Regulamento da Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais por un novo modelo eólico integral para a súa consideración, debate e posterior aprobación polo Pleno do Concello de Negreira. Galicia tivo un forte desenvolvemento eólico desde o ano 1997 ata 2008, grazas á existencia dun recurso eólico no noso territorio e un marco regulador que favoreceu a implantación de centrais eólicas. Coa entrada no goberno de PP de Alberto Núñez chegou a falla de aposta polo sector, unida á inseguridade xurídica creada polo novo goberno da Xunta de Galicia. Todo isto sumado ás políticas de bloqueo de enerxías renovables que levaron a cabo dende o goberno do Estado baixo a presidencia de Mariano Rajoy e chegou a paralización do crecemento do sector eólico ata 2018. Dende o 2009 ata 2018, ambos incluídos, só foron instalados 277 megavatios. Isto supuso unha perda millonaria no investimento en Galicia e a creación de miles de postos de traballo. No ano 2019 volveu a Galicia o crecemento da potencia instalada en parques eólicos, con 415,24 megavatios e 18 parques novos, caso doble do instalado nos 10 anos anteriores e no 2020 chegarás a precio dos 4.000 no noso territorio. As previsións para 2020 e 2030 apuntan que se construirán 4.500 megavatios novos, o que supurá máis do doble de potencia instalada actualmente. O éxito da instalación desta potencia eólica foi resultado dun marco regulatorio moi determinado, sobre todo a declaración de utilidade pública para os proxectos e a afectación dos terreos, e foi determinante nos distintos procesos de explotación. Este marco regulatorio tivo aspectos positivos, pois implementou a capacidade instalada e axudou a loitar contra o cambio climático, pero introduciu desigualdades na negociación e unha falta de transparencia cara aos propietarios, comunidades rurais e concellos. A regulación da Xunta de Galicia contemplaba que os beneficios de eólica debían ser repartidos a través de plans industriais ou dun plan de fomento de enerxía solar, pero moitos dos operadores carecían de plan industrial e outros non realizaron as achegas para o fomento da enerxía solar. A Xunta de Galicia contemplou certos beneficios comunitarios de maneira indirecta, pero finalmente non exerceu a súa función fiscalizadora ante os incumprimentos das empresas. De igual maneira, tamén houve incumprimentos no relativo ao impacto ambiental, pois o 50% da potencia instalada está en zonas de rede natura. En moitos lugares o éxito no crecemento da instalación de parques eólicos foi consecuencia da falta de oposición social, derivada dunha alta participación comunitaria individual, pero en Galicia conseguiuse levar a cabo sen dita participación, causando co tempo conflitos sociais e medioambientais, como figura no propio informe da Valedora do Pobo, presentado fai poucas datas, e as movilizacións sociais que existen polos concellos afectados e polo que compra actual. Nestes momentos, no que o sector está a experimentar un relanzamento para o PSDG-PSOE, é importante non repetir os erros cometidos no pasado, equilibrando a negociación entre as empresas instaladoras e os propietarios nun proceso transparente, que sexa unha ferramenta máis para loitar contra o despoboamento do noso rural. O marco regulador concede ao promotor a posibilidade de camiñar cara a expropiación, coa solicitude de declaración de utilidade pública dos parques, incidindo negativamente sobre os propietarios na negociación sobre as rendas que lles pagan. A Administración autonómica non fomenta mecanismos de transparencia e información para os propietarios, comunidades locais e concellos. As autorizacións de explotación eólica carecen de data de caducidade. A veciñanza, comunidades e concellos non reciben a compensación aceitada pola instalación dos parques no seu territorio. A protección ambiental do territorio é deficiente, coa implantación e reproducción dos parques en lugares próximos ás vivendas e zonas que deberían estar máis protegidas. Non concede a dito mundo rural nin aos seus propietarios de capacidade de decisión sobre a posta en marcha dos parques e non deixou aos agentes rurais capacidade para poder formar parte da planificación do desenvolvemento eólico e fórmulas para autoxestionar o recurso do vento que se existen noutros países. Compre traballar entre todos para a elaboración dun modelo eólico integral, coa participación de todos os sectores implicados que poña solución aos problemas planteados. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Negreira somete a votación a seguinte moción. Instando o Goberno da Xunta de Galicia a elaboración dun modelo eólico integral coa participación de todos os sectores implicados que poña solución aos problemas planteados e conteña as seguintes propostas.
No ámbito económico, establecer os tipos de gravame nos máximos permitidos para os impostos de xestión municipal vinculados coa actividade eólica. Establecer no canon eólico e no fondo de compensación ambiental que dito canon sea establecido pola potencia instalada do parque eólico. Introducción de protocolos de intercambio de información cos actores locais para maximizar o impacto económico no territorio afectado. No ámbito de transparencia e participación, fomentar un contrato tipo para favorecer a transparencia e garantías dos propietarios rurais. Fomentar fórmulas de negociación previa entre o promotor e propietario previas a un posible inicio de procedimento expropiatorio, co objetivo de favorecer unha negociación equilibrada. Crear unha base pública de información de precios alcanzados nas negociacións entre as partes afectadas. Reforzar o sistema de asesoramento da Administración Autonómica para agilizar as demandas de información por parte das comunidades afectadas. No ámbito ambiental, mellorar os mecanismos sobre as garantías medioambientais dos territorios afectados pola instalación de parques eólicos e a repotenciación dos existentes, coa protección do territorio pertencente á rede Natura e as súas futuras expansións. Implementar mecanismos de información e asesoramento ambiental para as comunidades afectadas pola implantación de parques eólicos. Por último, no ámbito de planificación en coordinación co Goberno do Estado, deseño de figuras específicas para o fomento de parques eólicos comunitarios, reservando unha bolsa de megabytes anuais para a súa posta en marcha. Recuperar a figura dos parques eólicos singulares ou outra figura de propietario público municipal. Bueno, agradecerle a concelleira Mara a lectura, que é longa, pero me pode explicar realmente que é a moción? A ver, a moción, bueno, explico yo, son mocións xenéricas que se solen levar por todos os partidos, ¿no? Pero neste caso, a ver, simplemente é unha moción reclamando un pouquinho, por un lado, como ben ves na lectura, non só a Xunta de Galicia, senón ao final falamos do goberno, é dicir, que entre as administracións que son competentes nese ámbito, pois, sobre todo, poidan modificar o plan eólico, porque realmente eu nas dúas charlas das que fomos, que falamos outro día aquí a súa compañera, que era do modelo eólico que está implantado ahora mesmo, pois digamos que queda moi obsoleto, non? As distancias, por exemplo, cos núcleos de poboación, cas casas, o tema de, bueno, da transparencia, a falta de transparencia hacia os veciños, que eso evidentemente que non está acometendo son as empresas que van porta a porta para conseguir eses terreos para poder construir eses eólicos, pero que entendemos que a administración, neste caso a Xunta e o goberno central, evidentemente teñen moito que decir neses casos para que as empresas cumplan un mínimo de transparencia, de información, que non oculten información aos veciños. Ao mesmo tempo, o que se reclama un pouco é a remuneración que ven aos concellos, que incrementen sobre todo as tasas que nos concellos que nos permitan subidas para que no momento en que se implanten ou veñen esas empresas para implantar eses parques nos concellos se lle poda cobrar esas tasas, bueno, de acordo pois un pouco coa ganancia que van a obter deses parques eólicos instalados, e ao mesmo tempo pois que incrementen un pouco a repercusión nos concellos pois, de todos eses parques que se pretenden construir, porque agora mesmo a forma de, digamos, de tramitar os distintos parques eólicos, hai unha que é para menos de 50 megavatios, se tramita directamente a Xunta, e máis de 50 megavatios se tramita ao Estado, non? Sí. Entón, bueno, pois o que queremos é que ese tipo de trámites, pois, digamos que os concellos podamos ter moita máis información, moitas veces non temos información, a nos que nos chega aquí un documento de que nombran, pois, por poñerche un exemplo, algún arqueólogo que vai facer aí os informes relativos de patrimonio, é dicir, sae tarde, é dicir, teñen asignado unha persona, non se poñen en contacto con nós, non sabemos que tipo de estudios fan, é dicir, eu creo que os concellos teñen moito que decir nesse sentido, e de feito, nós aquí temos comprobado ca Asociación de Vecinos de Campolongo, neste caso, por uns temas que supostamente apareceron ali, unha mama, eso, nos lo trasladaron, e aquí non estaba reconhecido en ningún lado, nin no concello estaba reconhecido. Eles incluso levaron un arqueólogo, creo que, ali para ver esa mama que eles decían, e que, presentaronse unhas
alegación, non alegación, porque a alegación non saliu público, neste caso, o de Banzas non saliu público ainda, é dicir, as alegacións hai que presentalas despois. Nós simplemente lle mandamos información para que o tuveran contemplado a hora de valoraren os técnicos, evidentemente da Xunta, todo o que a empresa lle trasladaba, non? Entón, bueno, a moción vai un pouco nese sentido. Aquí hai... Que, perdón, xa foron presentadas aquí neste Concello máis. Sí. No 2017, creo que se mal non recordo. No 18 xa se presentara outra tamén. Bueno, pues apoiando un pouco a estas plataformas e, bueno, dentro da medida do posible, pois é unha forma máis de apoio a estes vecinos, non? Evidentemente, as competencias non son nosas, nós aí pouco temos que decir. Hai varias cosas que vostede citou, entre elas, por exemplo, a falta de transparencia, o modelo que ten a Xunta respecto á proximidade ou determinadas situacións, pero facendo unha crítica, bueno, me parece oportuno, porque ven a súa parte, pero se nos remitimos á etapa do bipartito, unha sentenza firme que saiu favorable á Xunta, naquele momento os parques eólicos estaban concedidos directamente a dedo. En esta situación, nos entendemos que en toda aquela vostede está completamente de acordo con a instalación dos parques eólicos. E, por exemplo, vostede remítese tamén ao tema da transparencia, poniendo desa falta de transparencia, temos o exemplo do parque eólico de Banzas para o que afecta aos veciños de Campo Longo, donde ainda, non está ainda aberto o proceso de alegacións, pero creo que os veciños teñen coñecemento do número de máquinas que van instaladas, da ubicación das mesmas, donde están afectados, e, bueno, creo que eso é un exercicio precisamente de comunicación, de transparencia, é dicir, no momento que se sabe, a parte das reunións que tivemos. Incluso, eu me teria que estar facendo unha pregunta se vostede aposta por impacto ambiental ou en contra está a favor do canon eólico, xa que expuso esta idea, bueno, de subir o canon dos eólicos, que me parece moi ben, pero tamén lle podería trasladar esa pregunta de en que momento estas aldeas que se viron afectadas, e sobre todo temos aquí claros exemplos como é a de Niñarelle, ali arriba no Borgal, que están moi próximos a esas instalacións de máquinas, en que se beneficiaron todas esas parroquias. Unha pena, é algo que xa reiteramos moitísimas veces. Vostedes amparan en que hai que facer, o sea, o canon eólico só permite facer unha inversión en instalacións de puntos de luz, renovación de farolas, como se fixo aquí no seu momento, instalación destas novas, pero nas aldeas non lle repercutiu absolutamente para nada. Temos discutido, temos debatido, que a cantidade que recibe o Concello de Negreira, se non me equivoco, son en torno aos 70.000 euros. Prácticamente están utilizados no casco urbano. Que nos saibamos, as aldeas en ese sentido dese canon eólico non recibieron absolutamente nada. Os veciños de Campo Longo reúnense e crean unha plataforma para amosar a súa total disconformidade. Hai unha nota de prensa onde contan co seu respaldo. Vostede me pon o exemplo da Xunta, que é un modelo restrictivo, se queixan de que non hai bastantes parques eólicos, pero se collo o decreto lei que aprobou o Goberno Central pon literalmente la norma elimina barreras para el despliegue masivo de fuentes renovables. Que significa isto entonces? Que agora vamos a ter barra libre e poñer parques eólicos donde nos cabe? Pronto? Sí. Vamos a ver, con respecto ao estar de acordo nos parques eólicos, eu non dixen que estaba de acordo nos parques eólicos. Eu estou a favor das enerxías renovables, evidentemente. E dos parques eólicos, por que decimos isto? Porque nos entendemos, despois de varias reunións, incluso co director xeral de Minas, na Xunta de Galicia, que fomos ali, e eu me trasladei cos veciños de Campo Longo, vendo o plano eólico, que teñen contemplado además en Galicia, a forma de tramitar, como decía antes, eses parques eólicos de menos de 50 megavatios, eu creo que existe a pillería por parte das empresas de, como para tramitaros a través da Xunta é moito máis fácil, é moito máis doado, o que fan é construir parques de menos de 50 megavatios, parques pequenos que ao final ven dando un macroparque, porque visto sobre todo encima dun papel, o plano, vese claramente
como van dando continuidade uns a outros. Que pasa? Que as empresas tramítanos por separado, non? E ao final o que vai facendo é un cordón de eólicos, neste caso, si pos encima dun plano o de Banzas, o de Albite e o de Albite 2, prácticamente fan un cordón. E os novos que están empezando a tramitar, que son de máis de 50, igual, parte que collen no noso concello, na parte alta de Sallas, ao final é un cordón continuo do que xa hai, por exemplo, no tema no Alto do Gorgal, na zona de aí, non? Entón, por eso decimos que, bueno, que había que cambiar ese plan que agora mesmo existe. Evidentemente eu estou a favor das enerxías renovables, pero non de calquer maneira, habrá que facelo dunha maneira consensuada, e eu non son o máis indicado para facer eso. Evidentemente tengo que facer persoas entendidas no tema, non? Despois, no tema que falou vostede de subir o canon, eu non dixen de subir o canon, subir as tasas municipales, que nos permitan subir as tasas municipales para cobrar esas empresas. O canon na Xunta de Galicia durante estes últimos 5 anos estivo baixando, o canon que repercute, o canon eólico, no fondo de compensación destes últimos anos estivo baixando por parte da Xunta de Galicia. Empezábamos con 78.000 e agora mesmo estamos en 61.000 euros, creo que estamos este ano. Creo que foi a licitación deste ano, vale? Creo que, si mal non recordo, 61.000 euros. É dicir, o canon que nos corresponde aos concellos foi baixando nestes últimos anos. O canon sí, pero aquí se dice establecer os tipos de gravamen los máximos permitidos para os impostos de xestión municipal vinculados coa actividade eólica. Claro, pero o que nos llevamos a cobrar a esa empresa, Claro, eso é o que me refería, por eso. O mellor equivocouse o señor Suárez na explicación, non pasa nada. Entón, bueno, levan baixando eso, nós o que queremos é que, evidentemente, que despois, donde se invirtan, podemos estar ou non de acordo co que vostedes expuseron aquí noutros plenos, evidentemente, pero o territorio é de todo Galicia, é dicir, podíase meter en calquera sitio, a Xunta podía facer o reparto de calquer maneira tamén, é dicir, que non ten por que ser naquel núcleo concreto, naquela parroquia concreto ou naquel concello concreto, é dicir, podíamos facer a nivel incluso de comunidade autónoma, non? Evidentemente. E, bueno, nós aquí, neste caso, igual que fixeron vostedes cando estiveron no goberno, tamén invertiron en eficiencia enerxética ou noutro tipo de obras que vostedes consideraron oportunos. Nós agora mesmo, unha vez que tamén estamos adherido ao pacto de alcaldes, pois temos un plazo para elaborar os proxectos, canto o tema de reducción de emisións de CO2, bueno, unha serie de requisitos que hai que cumplir e que, bueno, vamos a intentar a facer algún tipo de proxecto para cumplir con ese requisito do pacto de alcaldes, que tamén creemos que, xunto co de eficiencia enerxética, é un máis dentro do gran abanico que temos de posibilidades, pois evidentemente, porque eu entendo que todas as corporacións que pasaron por aquí optaron un pouco por eso, porque evidentemente é onde máis beneficia un concello, porque a eficiencia enerxética e o aforro que consiguen ao longo dun ano é importante para as arcas municipais, non? Señor Fernando García. Eu non sei se vostedes están ao tanto do Real Decreto Lei de medidas para impulsar enerxías renovables e favorecer a reactivación económica que aprobou o Goberno o 23 de xuño de 2020, porque se ustedes lle botan un vistazo a este Real Decreto, pois, mire, non recolle ninguna das medidas que vostedes citan aí. Tamén lle vou dicir unha cousa. Que de cando é, perdón? Do 23 de xuño de 2020, está na página de Vicepresidencia do Cuarto do Goberno de España. Xa digo, non recolle ninguna das medidas que hai, ao contrario, está máis ben, como digo o meu compañero, barra libre. Entón, xa lle vou dicir que a partir de agora todos os parques eólicos van ser máis de 50 megavatios, porque o Goberno facilita e impulsa as enerxías renovables e vai ser moito máis fácil montar un parque eólico de máis de 50 megavatios porque, xa claramente pon aquí no Real Decreto, como dixo, la norma elimina barreras para el despliegue masivo de fuentes renovables, o sea, que dá facilidades. Outra máis. A declaración de impacto ambiental, o Real Decreto simplifica e agiliza a tramitación dos proxectos renovables
la estructura eléctrica asociada. Más puntos. La norma también modifica la ley de evaluación ambiental para adoptar la de mayor agilidad y seguridad jurídica. Ten varios puntos, se cree o mismo. Ningún contempla a compensación aos propietarios, nin a compensación aos concellos. De feito, o outro día, decía unha plataforma medioambiental que con este decreto o que van conseguir é o que pasaba antiguamente, que dicían que unha ardilla cruzaba toda España de árbol en árbol, e agora van conseguir con isto que unha ardilla vai cruzar toda España de eólico en eólico, porque dá barra libre totalmente. Por iso eu vou dicir eu que eso, os parques ahora van ser sempre máis de 50 megavatios, porque o goberno que fai é facilitar iso. Entonces, non podemos exixirlle a Xunta que recolla todas esas reclamacións que vostede pon aí, cando o goberno central non recolle nada, ningún tipo de compensación. Non entendo. É máis, facilita as empresas. Se quero dixo o decreto aquí para que lle bote un vistazo. É o 23 de xunio, o sea, hai pouco. Non. Outra cosa tamén que lles quero dicir que cando nós lle dixemos, como dixo o meu compañero, que sería de recibo invertir algo do canon de compensación ambiental nas parroquias, e dixo vostede que, claro, isto só era para poñer puntos de luz. Eu dixen, vale, pois poñen farolas logo nas parroquias que fan falta. Pero o que pasa? Que eu creo que teñen que revisar un pouco as bases, porque o que neste concello se pode facer, que é poñer puntos de luz, resulta que noutros concellos, aparte de poñer puntos de luz, poden facer outras obras con este canon medioambiental. Non entendo. Non sei se é problema de interpretar mal as bases ou algo así, porque, xa lle digo, se revisa as bases, se sabrá como pode facer máis obras que poñer puntos de luz. Pero cando dixen que só era para puntos de luz? Dixo aquí, no pleno, sí. Cando puxemos a moción. Cando lle dixen eu, Dixen que era unha das máis usadas, creo recordar, que era unha das máis usadas o do cambio de luz. Podes facer distintas obras. Bueno, se quero revisamos todas as actas, Non está, pero decir dixo, non sei. Quiso decirlo, pero... Entón, vamos a ver, se ustedes queren que haxa máis cartos, máis compensación, pero non vai repercutir nos veciños, porque estamos vendo neste concello que nas parroquias máis afectadas non está repercutindo desde que vostede é alcalde ou desde que foi concelleiro, non invertiu un céntimo do canon medioambiental nas parroquias máis afectadas polos eólicos, eso está aí para ver. Pero que foi sempre, se dixen antes, cando gobernou o Partido Popular tamén se invertiu en cambio de iluminación aquí neste concello. Recordo yo vostede. Escoita, eu se digo, a mí non me importa que estou falando eu, mire, e ademais, os cartos reivírtense en todos os veciños do concello de Negreira, vale, en todos, evidentemente, cas obras que o equipo de goberno de turno destina, é dicir, bueno, pues, invirte aquí ou invirte ali ou invirte no outro lado. Pero, perdón, estou... No, se non estou falando, estou levantando a mano. Reivírtese todos os veciños, porque acaba de decir que non reinvirten os veciños máis afectados. Eso é interpretable, os demais afectados ou menos afectados. Estamos no de sempre, a ver que son máis afectados ou menos afectados. E despois, con respecto ao Real Decreto, non o coñezo, non o lín, o 23 de xuño tiña outras preocupacións na cabeza, máis que estar vendo eso, pero nesta moción tamén se insta o goberno. Non quere decir que eu estea de acordo co que publicou o goberno no Real Decreto, vale? E despois, con respecto ás fontes renovables, que vostede acaba de ler aí, fontes renovables, hai moitas, non é só eólicos. Había que ver no Real Decreto se o apartado de eólicos dan barra libre ou non. Non sei, repito, estou falando polo que vostede me acaba de decir, simplemente. O de barra libre en xeral. Entón, pode ser eólicos. Pero fontes renovables, efectivamente, pero aquí en Galicia, como usted comprenderá, non es poner solares, eso cae de piso. Son fontes renovables. Vale. Sempre estamos no mesmo de sempre. Eu non estaba aquí hai 10 anos, é que os do PP fixeron isto. Me dá igual o que fixeron. Algo ten que repercutir, o canon ten que repercutir nas parroquias. Non digo todo o canon ten que repercutir, porque é os que sufren a contaminación
acústica e contaminación visual, é normal. Xa digo eu, que vostede me diga que me poña aquí unha farola en negreira que lle vai repercutir a un veciño de Niñareira, pois parece algo dudoso. Non sei, ao mellor alumbra hasta Niñareira e todo non lle saco a porque penso que non, entende? Entonces, como acabo de reconocer que non é só os puntos de luz, pois mira, eu vou dar unha idea. Estamos co do saneamento. Este canon podese meter en saneamento, como se fixeron outros concellos. Pouco a pouco podese sanear as parroquias, sobre todo empezar polos que lle afecta os parques eólicos, porque se digo é de recibo, porque non é normal que un veciño teña que aguantar un eólico na súa parroquia e despois que se poñen luces en negreira. Pareceme ben que xa que poñer, si está ben, pero, por favor, primeiro empezamos por onde repercute os parques eólicos e despois, cando teñamos esas parroquias dignamente, decentemente, pois, olha, pois vamos indo polo outro. Tamén vou dicir unha cousa, tamén hai veciños que están a favor dos parques eólicos. Non digo Aqueles que lle colle o eólico tamén están a favor deles. Eu teño que respetar a opinión de todo o mundo. Eu non estou en contra dos parques eólicos. Eu non estou dicindo que estou en contra dos parques eólicos. Eu estou a favor das enerxías renovables, pero Dixo eu. que efectivamente, pero con sentido. O sea, está me dando razón ao que acabo de comentar eu fai un rato. Usted dixo que eu estaba en contra dos parques eólicos. Non, eu dixo que non. acabo de dicir ao seu compañero que eu estou a favor das enerxías renovables, pero con un orden, porque o que se está vendo é que esta construcción destes microparques, como así chaman eles, de menos de 50 megavatios, posto sobre un plano, ves un cordón e ao final é un macroparque. Independientemente, porque además, se te fijas, todos son a mesma empresa. Todos son a mesma empresa, e vai tramitando un parque, outro parque, e ao final é un cordón. Eu non lles acordo, pero esa moción que levan vostedes ten moitas incongruencias, porque dás a entender que queremos, o único que queremos aquí é que nos den máis casos, que non nos interesa, non nos danos igual que se poñan ou non se poñan, porque o que pedimos é que aumente o porcentaxe, que se cambie o modelo eólico, que se hagan distintas cousas. Por eso o parque que se pode facer agora para as áreas vai a ser a tramitación no goberno central. Aí ve a historia como é. Usted está dicindo que aquí está chegando, entonces faise trampa porque se poñen os parques eólicos de menos de 50 para que o tramite a Xunta. Ahora xa non fan a trampa, agora xa van directamente a facer os parques eólicos para que los tramiten no goberno de España, que lle van dar máis facilidade. Pero bueno, independentemente de eso, outro día vostede cando nos dixo que se iba a facer o parque eólico de Sallas, dixonos que non tiña moito conocemento do que iba a ser, pero agora eu entendínlle que sabía que tiña os planos ou que... Porque dixo un outro día, dixo a súa compañera que iba a chamarlle a empresa se me pasaba información a empresa. Si eu estou dicindo, outro día eu dixo nada na comisión informativa que iba a falar ca empresa a ver se me trasladaba información a través da empresa. Entonces ten os planos. Si, agora mismo un borrador, non o descarguei ainda porque me pasaron o verano pasado. Ben, no supuesto, porque estamos vendo e estamos observando que é moi posible que estes parques eólicos vayan adiante, se non todos, a maioría seguramente vayan a ir. Ten pensado vostede facer algún tipo de negociación ca empresa para que a instalación deses parques repercuta, xa non o canon, sino o fondo de compensación, sino para que repercuta positivamente nas veciños, no sentido de reclamar baixadas da factura da luz, apertura de camiños e asfaltado de pistas, bueno, ese tipo de negociacións que se poden facer. Sí. Xa ten previsto. E concretamente cada Campo Longo xa falei. Xa falei, non? Non. De momento non está aberto, de momento o Concello non ten parte ni nada. É dicir, non está nin publicado ni nada. No momento que se publique, evidentemente, nos chamaremos á empresa, que eu se lo fixen chegar, tanto eu como os técnicos municipais, por onde vamos exixir e todas as contraprestacións que lle poidamos sacar para os vecinos. Nese caso de Campo Longo, tema de danos que poidan causar no momento da execución da obra, tema das tasas que falábamos agora, que evidentemente nos permitan a forma de tramitar ese expediente con unhas tasas ou outras, todo eso. Solamente unha pregunta. No momento que se publique, vai llegar plazo para facer alegacións. Sí, pero as alegacións son con respecto ao proxecto. Perdón? As alegacións son con respecto ao proxecto. Vale, sí. E esas alegacións con respecto ao proxecto, que sentido van ter?
Cando este o proxecto publicado, non sabemos se ao final houve modificacións ou non con respecto á memoria que nós temos por parte da empresa. Non sabemos ahora mismo, porque houve uns estudios de patrimonio, houve un estudio medioambiental, de impacto medioambiental, non sabemos ao final se hai modificacións ou non. O proxecto ten 628 páginas. O Concello fixo algún tipo de estudios de flora ou fauna que pudera existir nesa zona? Fixose estudio, fixose reclamacións consultas ca sociedade de veciños, presentouse un borrador sobre o mirador do Cotro para declarar de interese toda a zona do mirador. As xuntas son coñecedores de todo eso. Evidentemente, agora no momento en que se presenten ou que se abra o plazo de alegacións, volveremos a presentar todo o que temos recollido, e vendo despois tamén como sale publicado agora o tema do proxecto, se se modificou algo ou non. Eu tampouco non lo leí todo porque, eso ten máis mensajes. Solo recalcar que a parte na que vostede decía de exigir as empresas compensacións por a instalación dos parques eólicos, como neste caso de Campodón ou o Parque de Banzas, era algo que xa temos falado nós en conversas, tanto pola súa parte como pola nosa, na conclusión común de que era importante de que as empresas se exixira todo, que se sacara todo o máximo posible legalmente para beneficio de esa parroquia, para beneficio de esa parroquia. Despois hai outra cosa que, por exemplo, falaba respecto ao ámbito ambiental, que era mellorar os mecanismos, facían un apuntamento respecto á rede de Natura, e no artigo 32 da Lei 8/2009, pola que se regula o aproveitamento eólico en Galicia, establece que quedan excluídos da implantación de novos aeroxeneradores aqueles espacios naturais declarados como zonas de especial protección dos valores naturais que forman parte da rede Natura 2000, conforme a normativa vixente en cada momento. Exceptúanse do anteriores modificacións de parques eólicos en explotación cando dita modificación supoñe unha reducción de polo menos o 50% dos aeroxeneradores previamente instalados na debatida zona da rede Natura. É dicir, aquí si hai sensibilidade. Pasamos a votación. Votos a favor, 7 votos, en contra, 6 votos, aprobase a proposta de acordo